Veciños de Chantada preparando o porco asado, carne ao caldeiro ou mesmo churrasco. Acompañantes de luxo para o prato estrela, a empanada. Está boa. Estamos aquí na festa da empanada, comendo empanada, moi boa, cos amigos, todo perfecto. Muy buena, aquí siempre es buena. Divina, divina, moi buena, moi buena. Como cada ano, o último martes de agosto, Chantada pon fin ás súas festas patronais coa popular Festa da Empanada. A festa da empanada é outro plato fuerte das festas de Chantada e non hai máis que acercarse aquí a ver o espectáculo de xente que temos na Carballeira de aquí do San Lucas. Aquí o que interesa é que se xuntan as familias, os amigos, para celebrar o fin das festas e disfrutar en familia e bueno, pues é increíble, a verdade é que todo o pobo hoxe está aquí e nós pues super contentos. Un xantar con moita tradición, no que distintas xeracións reúnense na Carballeira de San Lucas. Toda unha vida, teño 73 anos e sempre viñen a esta festa, sempre. Cun motivo principal. La familia que tira. Y entonces, bueno, pues ya venimos todos los años, venimos gratis, comemos, bebemos, no hacemos nada, pues ¿qué vamos a hacer? Venir. La gente muy buena, vengo por familia, maravilloso. Pero es el año que me coincidió de venir aquí. A las fiestas vine más veces, pero a la empanada no. Onde tamén comparten mesa os compañeiros de traballo. Somos aquí do Tus e xuntamos, bueno, pues o grupo de amigos máis cercanos, compañeros de traballo e, bueno, hai que tamén, aparte de traballar, habrá que ter tempo para a festa tamén. O que deixa claro que calquera distancia é curta. Veño de Suiza, de Lousana, estou aquí de vacacións donde os amigos e viñamos á festa de empanada. Un xantar popular amenizado pola música tradicional galega. E que xa afinaba instrumentos, para seguir ao longo da tarde cunha festa rachada, a ritmo de charanga e verbena.